Semanas? Meses? Anos? Na parte traseira da nave temos unha pequena oficina de pompas fúnebres cun forno crematorio. Cada pasaxeiro, no respaldo da cadeira dianteira, pode atopar unha enciclopedia de xogos para matar o tempo, un sobre cunha lista de identidades falsas e un manual de originais e divertidos suicidios. Desexamos dir unha excelente tempestade con moitos agradables saltos. Moi ben, bos días, señoras e señores. Bos días. Bos días. Io Mussolani. A camisa de Gueruela. Hoxe imos ver autocracia. Feliz aniversario. A mí. A ti. A mí. A tú. Feliz aniversario. A mí. A tú. Brindamos polo día con 2 cucas de bote. Feliz aniversario a tú. No me exhibió, no me exhibió. Non se